Boa noite, cada vez tedes máis para gañar, pero ainda non dades acalado. Non sei que crees ti que tedes que facer máis para gañar. Hola, boas noites. Pois, bueno, creo que hoxe asemellas un pouco o que traballamos durante a semana, o que queríamos, que era minimizar un pouco os riscos atrás e xogar un pouco máis práctico para cometer menos errores. E creo que funcionou. Puxémonos por diante en dúas ocasións, por lo que fose non nos chegou, pero bueno, creo que é o camiño a seguir, que se ve un equipo que quere, que vai, que traballa, que lucha. Creo que ante eso pouco se pode pedir ao equipo e bueno, a seguir así que estamos no camiño correcto. Eu quería preguntarche polo penalti que vos pitan, que che pareceu? Que queres que te diga? Para min, desde onde estou, a nós non nos lo pitan. Así que aí che deixo eso, porque creo que hai decisións durante os partidos que parece que son tonterías, faltiñas, que te van mermando. E que a nós non nos dan nada, eu só pido que sobre todo que non nos saquen, porque ao final estamos falando moito todos, tanto nós como a xente do club, os aficionados, as nosas familias, estamos falando moitísimo e bueno, decisións dubitativas para mí. Non creo que fose un penalti como para pitar, non o vin, pero desde onde estou creo que Varo vai, toca o balón, di que toca o balón. Pero bueno, hai que minimizar ese tipo de cosas, porque nos están pitando bastantes cousas en contra, bastantes penaltis, e bueno, eso tamén creo que hai que mellorarlo porque traducense en moitos puntos. Vamos con Sara. Estades o vindeiro dun Somoinón co Sporting, Manu, hoxe, por exemplo, non deixaxe de escorrer o Zaragoza, que caís esa a principal, unha das principales virtudes do Sporting, tedes xa, digamos, o libreto de Rubén aprendido, o estades camino dele, evidentemente, todo non. Sí, o Mister chegou cas ideas claras, tanto colectivamente como individualmente. A cada un de nós pídenos o que podemos dar, o que podemos aportar ao equipo e como equipo sabemos o que temos que facer. Agora está en cada un, seguir en esa actitud, creo que esa actitud do equipo é moi boa e bueno, o Mister, a verdad que trouxo aires novos, o equipo vese que cree na súa idea e bueno, a seguir. Eu creo que hoxe o equipo, para o meu punto de vista, é verdad que eles teñen ocasións tamén e non é un partido que teñas que ganar claro, pero bueno, tiñámoslo medianamente controlado para conseguir unha victoria que nos facía moita falta. Sí, Sara, que debe ser. Que tal, Manu? Moi boas noites. Pese a veteranía hoxe é complicado falar, non? Hola, boas noites. Bueno, é o que toca. En esta situación eu intento ser o máximo positivo posible e bueno, toca a min hoxe, me encanta a Pita, mañá pasaba a Fernando. Somos os que, por idade, por experiencia en esta situación, os que temos que levar o vestuario o mellor posible. Está claro que é un vestuario boísimo, pero ahora en estes momentos temos que apretar o máximo cada un, como individuo e como grupo, e dalo todo, non? Creo que podemos, estamos nunha situación complicada, sí, pero bueno, o lunes ganamos en Gijón e vese todo de outra maneira. Creo que se estamos como hoxe en actitud, sobre todo, en querer e en creer, todos gañan a carreira. Pedía yo, Luis, que tamén vou pedir aquí unha mensaxe para a afección que seguramente hoxe, despois do visto no campo, pois tense máis na desgracia que no milagre. Bueno, hoxe é como cando chego o vestuario o Mister, que nos diga palabras a nós. Complicado, porque estamos jodidos todos, lógico. Mañán estaremos algo mellor. Pero nada, dicirles que vamos a deixar todo no campo. Al final creo que se trata de eso, non? Hai 4 semanas, a mellor non che decía isto, pero ahora
creo no equipo, creo que estamos en boa liña, e nada, que confíen en nós, que vamos a dar todo como grupo e como personalmente, creo que o equipo quere, recuperamos xente, que tamén é importante, vai haber máis competencia, bueno, o que che dixen antes, creo que hai que ser positivos ante esta situación, que é moi complicada, está claro, pero que creo que vamos a sacar. Muy bien, muchas gracias a todos.